Hoxe toca falar dos problemas do mundo a través dunha historia local, a de Raúl Pateiro Méndez, un chantadino de 22 anos que veu a lembrarnos que ao lado de Europa hai unha guerra que afecta a persoas como a nós. A labor do voluntariado é fundamental en moitos conflitos, como que mantén a Grecia como un gran campo de refuxiados sirios. Raúl quixo facer a mochila e axudarlle dende Atenas. Hoxe contounos a súa experiencia. Estaba traballando na empresa da miña familia, estuve traballando ata novembro e decidín cambiar un pouco esa rutina que cansábame un pouco xa ser un pouco de axuda a xente que máis o necesitaba. A verdade é que sempre tivera dentro de min esa vocación un pouco solidaria, digamos. Decidín que esta era, que unha vez deixara o traballo, era unha boa oportunidade para viaxar e para poñer en práctica ese desexo de ser bo cos demais a maneira que a mí me parecía boa, non? ¿Me dices cuándo? No, hay que esperar a cargar. Ao final din con unha ONG pequeniña que se chama SOS Refuxiados. A través deles, que non me exixían requisitos, simplemente por ter esa vontade de ir a axudar ali, xa podías traballar con eles. Fun da mao deles, e con eles estiven ali traballando nun almacén, organizando toda a axuda que chegaba desde diferentes países, non só de España, tamén de outros países, europeos sobre todo, e levándolles esa axuda, ben sexa de roupa, de material sanitario, material escolar, alimentación, que ten que chegar frecuentemente, levando eso aos campos de refuxiados e aos edificios que teñen ali ocupados, que lles chaman squads. Ahora que viene la Navidad, y una de nuestras ideas fue dibujar las manos de los niños y recortarlas. Por un lado escribían su nombre y por el otro pues el deseo que tenían para Año Nuevo. Os voy a enseñar aquí algunas de las que hicimos. Raúl relata que cada un vive este peculiar exilio dunha maneira distinta, xa que son moi duras ás veces as vivencias recentes en Siria. Por outro lado, está a dificultade para topar traballo ou a complicada integración nestas circunstancias de persoas que van dende idades anciás de canenos moi pequenos. Para iso se fomentan accións e visitas turísticas, como a que levou a varios grupos a coñecer a Acrópole ateniense, un xeito de ver a luz máis aló dos campos de refuxiados e tamén unha das vivencias máis fermosas da aventura solidaria de Raúl. No almacén é o antigo campo de baloncesto onde se xogaron as Olimpiadas de 2004. Ali chegan as donacións a esta ONG e tamén a outras, de outros procedentes de outros países. Co cal temos donacións de Valencia, de Madrid, de Barcelona, pero tamén outras que veñen de Italia, de Alemania, de Francia, e moita xente de Grecia, que tamén dona moito, pese á situación que teñen de bastante pobreza ahora mesmo en Grecia, pois a xente é bastante solidaria, debido a que, ve de cerca os refuxiados e ve que teñen aínda máis necesidades que a eles mesmos. Eles tamén fan moitas donacións ali, incluso de primeira mão, non? Van ata ali e dan roupa, dan alimentos. Dende ali, teñen unha furgoneta simplemente, os recursos que teñen, faise o reparto aos campos e aos edificios tamén.
Que foi o que máis, te marcou, con que te quedarías desta experiencia, o que aprendiches, o que che gustaría trasladarlle aos veciños que estamos aquí vivindo cómodamente e en paz? Sí. Bueno, eu dali traeme moitas historias que a verdade sí que me gustaría que os propios refuxados nos la contaran a nós aquí de primeira mão. Ahora mismo, nin España nin a maioría dos países europeos están permitindo a entrada a refuxados, ou a que permiten é mínima. Sí que me gustaría que eso, non sei, a través quizás dunha presión social ou do que fósemos capaces, pero sí que me gustaría moito conseguir que os refuxados que están ali en Grecia puidesen chegar entre outros países a España e que eles nos contaran esas historias, en primeiro lugar de fuxir, en segundo lugar de perder algún ser querido, algún amigo, que creo que tamén nos dá un aprendizaxe importante para nós, que estamos nese outro lugar moito máis cómodo, e no que a veces nos queixamos de cousas que, considero que non son problemas tan importantes, como os que realmente les teñen. O material é fundamental, pero tamén o trato humano e a acollida social.